Ala. Que pasa aquí? Máis mesa, no outro. No, No, tanto non. Aí. Non o veo. Aí, proba. Hola. Vai aquí a... Va bien, sí, está en azul. Sí, pero no, pero move a cámara. Un poquito la cámara. No, cámara deberíamos. No, la tele, vamos, la... No, pero para que nos colla todo ángulo. Hola, hola. No, pero es un... Se movió. Bueno. Sí, pero si no se movió, lo graba. No, si no tiene oído, no tiene... No, pero sí que está grabando. Sí, Te diría que Grabando está. o audio está funcionando. el audio está funcionando. Sí, bueno, nada, bota un poquinho para atrás, sí. É igual xa colla todo. Ahí. En dereito un pouquiño, non? Estar atento por se gira despois a cámara. Sí, porque entonces se mira la pared. Sí. Es que esto no está, es que se mueve cuando se limpia. Y no está. Creo que era que principal. Creo que era o principal. Estamos, tomo. Ben, iniciamos entón o pleno ordinario do 27 de setembro. Excusamos a ausencia da Concelleira de Comercio por razóns laborais Rosana Comesaña. Se os parece, pasamos ao primeiro punto da orde do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior do 24/7 de 2024. A favor. Ben, unanimidade. Entón, pasamos ao segundo punto da orde do día, que é o expediente 1382/2024 de cesión gratuita a favor do Servizo Galego de Saúde dos terreos para construción, do novo centro de saúde. Pois é tendre esa documentación toda no expediente. Este ao final, pois dun procedimento, que trata de poñer a disposición dos sergas dos terreos para que se poida construir por fin o novo centro de saúde. En esta iniciativa puximos a aprobar dous trámites simultáneos. Por unha banda, imos a aprobar a inclusión da referencia catastral única, é dicir, de todas as parcelas no inventario municipal, e, ao tempo, pois aprobar tamén a posta a disposición da Xunta por dos terreos para a construción do centro de saúde. E, non simplemente, pois matizar que con este trámite Soutomaior cumpriu. É dicir, Soutomaior fixo todo o que estaba na súa man para que pudésemos ter pois esta parcela a disposición da Xunta. Fixo, ademais, e temos que dicilo, porque así sinalamos sempre, partindo de que cremos que o mecanismo de expropiación que iniciou o anterior goberno non foi o máis adecuado, cremos que ademais demorou moitísimo o proceso, pero, finalmente, aí eu quero facer un recoñecemento público á xerencia do catastro, porque sí que é certo que nas últimas semanas pois axilizou o procedimento e nos permitiu gañar algún tempo, porque aquí entendo que o que todos queremos é que teñamos o novo centro de saúde canto antes, sen que se nos escape que ter un centro de saúde é importante, pero aquí o importante é que teñamos profesionais. O formigón, a toda agora, pois non temos evidencia científica de que cure a ninguén. Entón, polo tanto, precisamos profesionais sanitarios. Soutomaior fixo os deberes, puxo a disposición da Xunta ese centro de saúde e agora o que agardamos é que a Xunta cumpra como cumpriu Soutomaior. É dicir, teñen unha ocasión de ouro, estánse tramitando os orzamentos da Xunta do ano 2025 para que aí se inclúan as partidas para que Soutomaior teña ese centro de saúde pois canto antes, coa urxencia que demanda a veciñanza. Entón, por lo tanto, a Xunta ten a pelota no seu tellado e Soutomaior o que fai é todo o que está na súa man, neste caso, pois poñer os terreos a disposición.
Bueno, nos creo que o sentido da votación está clara pola nosa parte. Simplemente por seguir un orden cronolóxico e facer unha mención, decir que, bueno, que todo isto empezou pois unha iniciativa de que queríamos un centro de saúde novo para Sotomayor, máis que merecido para a nosa veciñanza. No seu momento escollemos un lugar que consideramos o máis adecuado, que é o frente do IES de Sotomayor, e seguimos considerando que é o máis adecuado, lógicamente, para poder centralizar así todos os servicios e dotar a contorna das infraestructuras necesarias, e aprobamos así un plan especial de dotacións. En marzo de 2021 firmouse, estando no goberno nese momento, un protocolo de colaboración co Servicio Galego de Saúde para a execución das obras de construción dun novo centro de saúde. En outubro de 2022 fírmase o convenio de colaboración entre o Servicio Galego de Saúde e o Concello para a execución desas obras do novo centro de saúde. Iniciouse o proxecto de expropiacións, que afortunadamente está rematado, neso consideramos que para nós foi o mellor xeito e de feito a vista está que está rematado e estamos hoxe facendo o inicio deste expediente. Polo tanto, desde o Partido Popular de Sotomayor estamos encantados que tras este pleno se inicie o expediente de cesión gratuita a favor do Servicio Galego de Saúde dos Terreos para a construción deste novo centro de saúde. Esperemos que eso xa este feito para que poida, como ti ben acabas de decir, sair nos presupuestos da Xunta 2025 orzamento necesario para a construción dese novo centro de saúde e que sexa así unha realidade canto antes e tan necesaria. Neste ano, en principio, xa estaba, non puido ser, pero nos apostamos a que vai estar no 2025 se os terreos xa están á disposición da Xunta. Nada máis que decir, como sabedes, vamos a votar a favor disto. Con respecto que ti comentaches dos médicos, neso tamén estamos de acordo, que é necesario, nese momento tamén estaremos aí para apoiar que haya máis médicos, pero en principio estamos orgullosos de que se siga este trámite. Ben, grazas, Noelia. Claro, decir que foi o mecanismo de expropiación o máis adecuado, a acto seguido, decir que se iniciou no 21 e acabamos hoxe, home, áxil non parece. 3 anos para poñer os terreos a disposición. Non sei. En todo caso, creo que no Partido Popular obvian algunhas cousas nesa cronoloxía da que falan, porque non se iniciou no ano este procedimento. Aquí iniciouse cando empezaron cos recortes brutais na sanidade pública, que empezou a haber listas de agarda de ata un mes para ter unha cita de atención primaria dos nosos veciños, primeiro dicíndonos que non, que o que se iba a facer era unha reforma do centro de saúde da Feira. Despois, como iso xa non colaba, a cortina de fume xa non colaba, víusenos con que non, que despois que iba a ser un centro de saúde. E que trámite, que procedimento escollemos? O que leve máis tempo, a expropiación, meña. Porque así vamos gañando tempo e seguimos en médicos e as listas de espera cada vez son peores e a situación da sanidade pública na nosa veciñanza pois cada vez é peor e claro, desde logo, pois en todo isto tamén hai cousas que se obvian. Porque este goberno, a concelleira de Sanidade Rosana Bollosa, este alcalde, pois reunímonos hai un ano co xerente de Sanidade e comprometeu nesa reunión que ian meter unha praza de médicos no actual centro de saúde, que lle puxeramos un espazo a disposición, se o fixemos. E dixeron que iban a meter no orzamento do 24, como o Partido Popular di agora que se vai a meter isto no orzamento do 25. Oxalá si sexa. Pero é que resulta que nos mentiron. Mentiron a veciñanza de Sotomayor. Seguimos agardando que se convoque esa praza. Entón, vamos a ver, eu creo que aquí hai cuestións que non son susceptibles de opinión. É dicir, a sanidade pública é algo que require pois, de todos os esforzos e da unión de todos. E con iso non valen nin as dilacións nin as mentiras. Entón, vamos a aceptar que cando se faga ese centro de saúde, esta vez non nos minta o Partido Popular e que en efecto se convoquen os profesionais que están. Pero, insisto, que no orzamento da Xunta deste ano aparezan as partidas para a construción do centro de saúde
e as partidas para convocar as prazas de profesionais que vai levar ese centro de saúde. Porque senón estaremos novamente nesta estrategia de gañar tempo a ver canto resiste a veciñanza, mentre a sanidade pública pois está cada vez pois peor e peor. Insisto, hai unha ocasión de ouro, eu alegro-me que aquí todos esteamos xuntos, o que non parece pois moi de recibo é decir unha cousa aquí neste pleno e despois votar a contraria a la onde se decide sobre a nosa sanidade pública, que é na Xunta. Entón, evitemos optimismos e traballemos todos pola sanidade pública, que é o que a nosa veciñanza demanda menos. Polo tanto, unanimidade. Unanimidade, sí. Pasamos entón ao terceiro punto do orde do día sobre a ordenanza reguladora das taxas de instalacións deportivas. Para defender esta proposta, pois ten a palabra o concelleiro de Facenda, Diego Moreira. Buenos días a todos. Igual como falamos na comisión, esta é unha modificación mínima, se fai en base á proposta dos técnicos. Explico a modificación, vai en varias tábuas. A primeira das modificacións versa sobre o uso do pabellón municipal. Os técnicos pedironos quitar o de equipos non federados, porque entendían que un equipo non federado ou ben é unha asociación deportiva ou ben son particulares, pero que lles estaba causando bastante problemática. Entonces, a súa proposta era quitar iso, e tamén se modifica o uso de instalacións das pistas de tenis, porque se ve na ordenanza recollía tempos de uso de 1 ou 2 horas, o aplicativo só permitía 2 horas e media, e incluso o cobro que se estaba facendo se facía en base a unha media do que aparecía na ordenanza, pero non en base ao que realmente aparecía na ordenanza. Entonces o criterio que seguimos é colocalo en base á realidade obxectiva, eliminamos a táboa de pistas de tenis e o que engadimos é nas pistas de pádel e de tenis. Os precios siguen sendo os mesmos, non se aumenta o cobro a ningún dos usuarios, simplemente se trata. A ordenanza recolla a realidade obxectiva, xa que aproveitamos que a próxima semana entrará en vigor a nova aplicación, pois a ordenanza recolla a realidade de cobros que ten esa aplicación. Eu paso a palabra a Pedro Paco. Efectivamente, actualizar un pouco o que se estaba facendo xa. O de suprimir o equipo non federado do Concello era un pouco estudiando, por exemplo, que a banda artística quería facer unha pachanga, pero dalle, era un falar, dalle un precio tamén máis razonable. Pero bueno, en principio non hai, saben, vou modificar iso e ahora que modificar o regulamento de uso, claro. Estamos traballando na modificación do regulamento. A cuestión é que a ordenanza, a ser un cobro, requiere que teña máis seguridade xurídica. O regulamento final pode seguir adaptando en base a circunstancias específicas. Estamos coa súa modificación, pero a ordenanza ser unha ordenanza fiscal, pois sí que considerábamos que había que facelo canto antes, porque senón podíamos, dar nunha situación de alegalidade que esperemos que non tivera ningún tipo de consecuencias. Así, seguridade xurídica para todos, tanto para usuarios como para Concello. Ben, pois se estamos todos de acordo, pasamos, unanimidade, pasamos ao cuarto punto do orde do día, que é o expediente 3824 sobre a aprobación inicial do expediente de modificación de crédito na modalidade de suplemento de crédito e crédito extraordinario. Pois é un procedimento económico que é habitual nesta época do ano, de feito, creo que na última década sempre se fixo, é que, basicamente, o que ademais temos que decirlo que o propio contido do procedimento pois que ven a amosar, pois por unha banda, a boa saúde económica e a boa xestión deste goberno, pero ademais temos que decirlo, a axilidade que nos está permitindo levar adiante pois este mandato pois cos números que son absolutamente incontestables. Aquí podes estar de acordo ou non co que se fai, pero desde logo os números e a economía neste Concello pois creo que non deixa lugar a dúbidas sobre que o que está sendo unha xestión económica en verdade. Despois, se vos parece, afondamos un poquinho máis nisto, máis basicamente a modificación de crédito pois faise para atender investimentos, moitos deles son investimentos financieramente sostibles, é dicir, non van a computar no déficit, ou así agardamos que sexa, pero, investimentos no barrio de Lourido, en Arcade, asfaltados, tamén temos algún crédito que se modifica para pagos a servizos que tiene un carácter extraordinario, que non sabíamos en que ano se ian producir,
gastos tamén para a Deputación, na partida 3.2 para financiar actuacións e obras que se fixeron, pois, por exemplo, en centros educativos, que se, pola vía da vinculación, como eran obras non previstas, se detraeron desas partidas. E despois, bueno, partidas de gasto corrente que se miraron no seu momento tamén a través da vinculación para atender necesidades non previstas e que agora, obviamente, pois, temos que recuperar, pero temos que deixar tamén ben claro que o grosso desta modificación de crédito vense por un gasto non dependente do Concello de Soutomaior, que é o tasazo que a Xunta de Galicia, que o Partido Popular, lle mete aos veciños de Soutomaior con Sogama. 180.000 euros que temos que modificar de crédito e que, digamos, dun gasto que, bueno, o anterior goberno non tiña. Aquí hai unha situación absolutamente, bueno, entendible. Todo o mundo sabía que nos íbamos a topar en algún momento con esta situación e aquí, na Xunta, ninguén fixo absolutamente nada. Que fai a Xunta? Botar balóns fora e repercutir o gasto. Eles recaudan, os concellos pagan. Entón, claro, pues obviamente, pues temos que facer pues modificacións de crédito para atender estas subas de impostos que implementa o Partido Popular. E, polo tanto, bueno, pois así e todo temos que decir que afortunadamente pois coa xestión deste goberno nos permite facer este tipo de modificacións para atender as necesidades do Concello pois sen consecuencias, que modificamos moitísimo, pero moitísimo menos do que se viña modificando noutras ocasións, que son actuacións, moitos casos imprevistas, pero noutro caso moi necesarias, de partidas que en ocasións tamén se detraían por cuestión de agilidade na xestión e se vinculaban e que, por suposto, como temos crédito, pois imos asumilas, imos a leválas adiante e agardamos que nos atopemos todos porque entendemos que moitas das... Porque primeiro é un Concello Soutomaior que paga ben e que paga rápido e, ademais, no que son obras que, bueno, que creo que todos deberíamos estar de acordo. Por lo tanto, esta modificación de crédito que propoñemos é de 550.000 euros, 55.000 euros, non me engano, digamos que a modificación que teremos para acabar o ano, que se viña facendo, insisto, de maneira prácticamente estrutural. Vai nada. Toca. Bueno, vamos a ver, vamos a ir por partes. Na comisión se nos dixo na pregunta dos 40.000 euros que figuran na partida 931-22799 que eran para pagar o Doral, ¿no? Para regularizar, é así, non? Sí. Bueno, porque no presupuesto, estuvemos observando que no presupuesto de 2024 a partida da Oral é a 931.22708, na que hai 70.000 euros para o gasto da Oral no 2024, para que son os servicios de recadación a favor da entidade. Na liquidación do 2023, o gasto foi de 61.982 euros, na última liquidación. Entonces, primeiro, que supoño que será un error das partidas, non entendemos que sean partidas distintas se é para ese gasto, e se non é un error, que se nos aclare para que esa partida. No, la 931.2... Espera, Non sei se pode seguir o Pado. Sí, bueno, se queres contestar, pois sí, non é lo que... Para nós, esta modificación de crédito a consideramos a maior tomadura de pelo que podemos ver. É un insulto á inteligencia de calquer persoa. O incremento de partidos de gasto corriente, como a da electricidade, por exemplo, que multiplica por 4 o coste final, as sabendas que non se van a gastar, supón unha forma oscurantista de gastar estes cartos con modificacións de crédito por transferencias entre partidas posteriormente e sin ningún control. Xa o miramos na modificación anterior, coa limpeza e co gasoil, e agora vamos a miralo tamén no canto da electricidade. E vou a poñer un exemplo para que se entenda. Para gastos de enerxía eléctrica, para centros docentes, hai presupuestado no presupuesto do 2024 16.000 euros.
Na liquidación do ano pasado aparece un gasto de 18.500 euros. E vos agora incrementades a partida en 42.550 euros. É dicir, que se estipula un gasto en total de 58.550 euros. Para pagar, no mellor dos casos, 18.000. Porque se supón que este ano, bueno, supón non, se está mirando que a enerxía eléctrica está máis barata que o ano pasado. Entonces a pregunta é, que se van a facer con eses 40.000 euros que sobran? No local da terceira idade se pagouse na liquidación anterior 3.267 euros. Contades que este ano se gaste 22.000. Nun centro de saúde gastouse 1.033. E agora estimades que se van a gastar 6.500. Na administración xeral, o ano pasado, liquidaron 7.046 euros. E se prevé este ano, según vos, que vades a gastar 23.000. No multiusos, na anterior liquidación, 6.580. E prevedes agora un gasto de 23.000. Isto supón un coste real, con respecto ao que se liquidou ano pasado, de 36.200 euros. E vos, con esta modificación, prevedes que se vai a gastar 133.000 euros, o que supón multiplicar por 4 o coste real do servicio da electricidade. Entonces, volvo a preguntar, que tomadura de pelo é isto? Nos solicitamos neste pleno que se nos informe por escrito por parte da interventora se estos incrementos son proporcionados con respecto ás liquidacións anteriores. Isto incumple a todas luces a Lei de Facendas Locales, que dice, pon no informe da secretaria, literalmente, o remanente pode usarse cando o gasto non poda demorarse hasta o exercicio seguinte. E non está no presupuesto crédito ou sea insuficiente. Cousa que non será no caso dos gastos correntes que acabo de señalar, porque son demasiado exagerados os incrementos. En canto ao previsto para pagar a Sogama, consideramos que é outra tomadura de pelo. Hai no presupuesto para pagar a Sogama 175.000 euros. A Xunta aportou 34.000 euros do Fondo de Cooperación Local Adicional. É dicir, que en total hai para pagar a Sogama 209.000 euros. O ano pasado a liquidación foi de 151.637 euros. Nos calculamos que se van a pagar a Sogama entre 2.500 e 2.700 toneladas. Eso era o promedio. E a taxa media deste ano é de 78 euros por tonelada. O cual estamos falando que o gasto que vai xerar con Sogama vai a ser de 200.000 euros. Si temos de fondo 209.000 euros para pagar, consideramos que estamos cobertos. Non fai falta esta barbaridade de modificación que se vai facer para Sogama. Si é polo orgánico, e que hai que recollelo, non é Sogama, é recollida, que sería a partida 1621.22 e non a 1623.22700 como poñedes. A verdade é que non entendemos nada. Eso é certo. A limpeza se incrementou unha barbaridade tamén na anterior modificación. O consumo de gasóleo tamén baixou este ano, tamén. E a enerxía eléctrica xa nin digamos. Poñeros como queirades, pero seguimos dicindo que isto é unha tomadura de pelo. Por certo, que quede claro que nós si estamos a favor de todas as como son os camiños de Moreira e de Lourido por 73.000 euros. Neso estamos a favor. E queda que tamén se incrementa 100.000 euros máis para festas, para o que resta de ano. O sea, resumen, 100.000 euros máis para festas, 175.000 para Sogama, 100.000 euros para electricidade, 40.000 para oral, e menos de 100.000 euros para inversión. Por supuesto, nós vamos a votar en contra, repito, independentemente de que non estamos en contra da inversión para dos camiños de Moreira e de Lourido, porque consideramos que é unha tomadura de pelo. E que non sei se a interventora se deu conta deste cachondeo. Grazas, Noelia. O único no que coincido da túa intervención é cando dixeches non entendemos nada. É dicir, é o único que podemos convertir. É que
faz unha referencia interventora, tes un informe de interventora. No expediente, léstelo. Sí. O informe de interventora di que a modificación de crédito cumpre con todos os requisitos legais. Ou unha vez máis o Partido Popular pensa que a súa opinión ten máis valor que a dos técnicos. E das personal especializado que avala esta modificación de crédito. Pero xa o mellor é que, claro, o Partido Popular define, a ver se non se me queda ningún atrás, tomadura de pelo, cachondeo, insulto á intelixencia, porque facemos unha modificación de crédito. Estamos facendo de 550.000 euros. Ano 2021. Isto que facía o Partido Popular. Modificación de crédito por 1.400.000 euros. Entón, señores do Partido Popular, que facer esta modificación de crédito, modificación de crédito para pagar facturas de teléfono reparadas. Que aquí non hai unha factura ni un só reparo tivo este goberno no que vai de mandato. Ni un só. Vos tedes a 80 e a 100 cada ano. Un reparo, para que o saiba xente, é cando un goberno fai o que lle dá a gana por riba do que din os técnicos. Paga facturas, dá igual que os técnicos lle digan que un procedimento administrativo correcto, incorrecto, eles fan o que consideran. E por iso non me extraña. Consideren, bueno, pois, din eles, vale máis que o que din os técnicos. Insisto, 1,5 millón de euros, case, de modificacións. Eu, seguindo a lógica do Partido Popular, Noelia, se unha modificación de crédito como esta, de 500.000 euros, é unha tomadura de pelo, as que facía o Partido Popular son o triple de tomadura de pelo. Porque era o triple a contida. Se esta modificación de crédito avalada por intervención e sin reparos é un cachondeo, as que facía o Partido Popular son o triple de cachondeo. Entonces, non sei, o que pasa? Que aquí as figuras técnicas para gobernar que se emprega neste goberno como é a vinculación xurídica, que o que estamos facendo, que é unha evidencia, é dicir, estamos detraendo de partidas que están orzadas por cuestións de axilidade gastos sobrevidos que despois incorporamos a través da modificación de crédito para que nos fagamos unha idea. Pois tiene unha casa, podes ter para o recibo da luz 100 euros, para a cesta da compra outros 100 e para imprevistos 200. Pois un mes te rompa a lavadora e tes que coller 400, pois igual colles o da luz e o da compra e despois pois recuperas ese diñeiro coa forro coa seguinte nómina. Pois isto que facemos o que fan todos os gobernos. O que pasa que o Partido Popular, como en efecto non entende nada, vindes aquí a confundir partidas. Chegades ao punto de de que están gastando 100.000 euros máis para festas, pero vos sabedes que na partida 3.2, que vos chamades de festas, están incluídos, por exemplo, as obras que se fixeron para mellorar os centros educativos. Sabedes? Estades en contra de que se fagan esas obras? Estades en contra de que traballemos polo ensino público e deamos aos nosos nenos e nenas as mellores condicións? Non, é todo para fiesta. De que festa? É a partida 3.2. Ensino, deporte, cultura, festas, é todo aí. Pero como non nos enteramos, e algúns, pola experiencia de goberno que tenes, pois debería de saber, polo menos, o que se propón, pois vimos aquí a decir, bueno, pois cousas que non teñen nin pés nin cabeza. Claro que nas partidas vinculámolas, e se temos un proxecto enerxético, pois para facer aforro enerxético en instalacións municipais e vinculamos esas obras, pois detraese desa partida e ahora se incorpora na modificación de crédito. Onde está o extraño? Onde está o extraño cando vos facíades modificacións de crédito por 1,5 millón de euros? Que pasa? Que a vinculación xurídica é unha ferramenta que ten o aval de todos os técnicos de todos os concellos, a poden empregar cando goberna o Partido Popular e non a poden empregar cando gobernamos os demais. É que non se entende. Pero despois, mira, eu
Eu creo que o Partido Popular o que lle molesta é que este goberno faga as cousas ben e que económicamente teñamos datos incontestables. Iso é o que lle molesta. Porque claro, se non se fixeran as cousas ben, e é gracias á vinculación que o facemos, os proveedores non cobraban a 17 días. Outro día pagamos facturas a 4 días. Decían os proveedores que isto pois que era algo que nunca se dera en Sotomayor, tanta axilidade. E sen ser Sotomayor, en efecto, iso podo coincidir, un concello que pagou razoablemente ben sempre, pero estamos pagando especialmente ben. Iso faise pois, porque existe a vinculación antes e agora. O que pasa que o Partido Popular, como non soporta que a veciñanza de Sotomayor os puxera na oposición, pois dedícanse a isto. A canto peor, mellor. Pero claro, esta xestión nos permite facer proxectos pois que antes eran impensables. Por exemplo, que no centro da Arcadia teñamos un aparcamento novo para 70 anos, que poidan arranxar infraestructuras que levaban paradas dende hai moitísimo tempo. Pero despois eu creo que hai un dato que onde hai números calan barbas. Que un dato que é incontestable. Mire, esta mañán accedín a conta, xa, non? Para ver canto tiñamos en tesourería. Simplemente na conta principal, hoxe, ás 10:17 da mañán, tiñamos no Concello, na conta principal do Concello, na Caixa Nova de Tesorería, 1.980.000 euros. Sabedes canto tiñamos a estas mesmas alturas do ano pasado cando collemos o goberno? 1.000.000 de euros menos. 1.000.000 de euros menos. Polo tanto, pese a quen lle pese, neste goberno estamos tendo unha das axendas máis rompedoras, estamos da contorna, estamos facendo obras que nunca se fixeron, estamos levando adiante investimentos importantísimos para o Concello e temos en tesourería a día de hoxe case 1.000.000 de euros máis que hai un ano. E iso é o que non soporta o Partido Popular. Porque o Partido Popular non quere que lle vaya ben a Soutomaior. Non quere, lle molesta que se fagan as cousas ben, lle molesta que Soutomaior teña unha boa situación económica. Porque pensa que se lle vai mal a Soutomaior lle vai ir ben ao PP. Prefiren que lle vaya ben ao PP que lle vaya ben aos vecinos, pero que os números cantan. Temos 1.000.000 de euros máis en tesourería que hai un ano. E iso sabes o que quere decir? Que algo ben estaremos facendo, non? Algo ben estaremos facendo. Porque senón habería menos diñeiro que cando gobernaban outros. En cambio, temos 1.000.000 de euros máis. Se nunha familia teñen aforrados 1.000 euros e no mesmo ano, no seguinte ano, teñen 2.000, home, pois igual é tal, mellora, non? Pois iso é o que non soporta o PP. Que se demostre con números que a xestión económica deste goberno é moito mellor e que estamos facendo as cousas de maneira impecable. E, por certo, sin un só reparo de intervención. Votamos. Non sei se podo decir algo máis. Decir que nós non estamos en contra de facer unha modificación porque, como ti ben dixeches, nós tamén é unha ferramenta do goberno en casos hai que facela, lóxicamente, por eses cousas imprevistas que aparecen, senón de como está feita esta. Creo que consideramos que tedes que explicar ben para que son esas partidas, porque se é para gasto corrente que non corresponde co gastado nas liquidacións anterior. Decir que nos acusas de que fixemos unha modificación de 1.000.000 de euros aí. Pero vos en 2 meses tamén xa levades unha modificación de 800.000 euros. En 2 meses. En 2 meses, entre coa anterior e con este. Vos de 2 millóns e pico. O sea, consideramos que nós o único que estamos pedindo é que expliquedes para que son realmente esas partidas, sobre todo as que recalcamos, a da electricidade e a de Sogama. Consideramos que ten que haber transparencia o sentido. Non estamos para nada en desacuerdo das obras, niso creo que o deixamos claro fai un momento cando dixemos que estamos de acordo cos investimentos, pero creo que teñen que ser reflexados dunha forma clara. E iso de que nós non estamos
que nos alegamos de que lle vaya mal a Soutomaior. Creo que quedou claro que durante 28 anos traballamos por un Soutomaior deixándonos a pel, querendo sempre o mellor e seguimos querendo que o Soutomaior mellore. Sabemos que estamos na oposición, pero bueno, que nos lo estás dicindo sempre, pero recorda que somos 6 concelleiros aínda, despois de 28 anos, igual cos 6 que sodes vos, que estades coa axuda do Partido Socialista. Por lo tanto, non solamente queremos que nos expliquedes, porque para nós sigue sendo isto unha tomadura de pelo, e creemos que ese informe onde se di que si son os incrementos proporcionados porque consideramos que están desproporcionados ao gasto realizado nesas partidas. Sabes, Noelia, é que vou intentar ser comedido, pero sabes o que é unha tomadura de pelo? Que alguén que digades que estivestes 28 anos no goberno non saibades o que é a vinculación. Non saibades o que é a vinculación. É que nos estades pedindo que vos digamos en que se van gastar esas partidas sen saber que cando se vincula é porque esas partidas xa se executaron. É que xa se executaron, están executadas, están as facturas do Concello, están as obras que se fixeron, están os proxectos contratados, e o que se fixo é botar man desas partidas vinculándoas eses gastos. Traéronse do gasto corrente para facer proxectos, por exemplo, fagos un exemplo, pois para facer o proxecto pois da Pedreira que temos aí, detraense desas partidas, porque non sabemos canto van a abrir os proxectos cando estamos orzando, para facer proxectos de melloras no Muelle, en toda Arcade, en todo o Soutomaior, que estamos facendo moitísimos proxectos urbanos que son imprescindibles para o futuro, detraense, e aí está o gasto. E vostedes decidnos en que se vai gastar. Pero se tedes os expedientes aí, e sabedes a que partida está asociado. É que non nos enteramos de como funciona isto, e viendes aquí a decir, non, é deciros en que se vai gastar. Pero se a vinculación é exactamente o contrario. É dicir, como se colles para a cesta da compra que tes. Hostia, chegou un recibo da luz moi alto, vou a quitar a cesta da compra. Entón dicen, dime en que vas a gastar ese diñeiro que estás poñendo aí, pero se xo gastei, foi porque me veu o recibo da luz alto. É que non sabemos como funciona isto. Vimos de oídas, nos explicaron tarde e mal a lección, entonces claro, non sei, non ten ninguna lógica. Entonces claro, é serio, porque que nos digades iso é que unha tomadura de pelo e vos vinde aquí, de verdade non me gusta ter que decir estas cousas, pero que están ali, é dicir, estamos en contra de mecanismos que son regulados, que están clarísimos, que teñen informes favorables de intervención, que están vinculados a partidas que xa se executaron, que son imprescindibles para Soutomaior, obras importantísimas, que van a transformar e que van a mellorar a vida dos veciños, e vos estades en contra diso, pero que ademais estendes nos rexistros, e que luce taquígrafos, podedes pedir os rexistros, poder velos, Están pedidos. e xa os tendes, Por claro. exemplo, un dos registros que pedides é a minuta de Dallón. O proxecto de Dallón, esa minuta, pagase en cargo a esta vinculación. Quer dizer, xa está gastado. Estades facendo un argumentario continuamente sobre en que se vai a gastar, cando o gasto xa se fixo. E xa o tendes na vosa man. Exactamente. O que estamos é Xa os tendes. enchendo partidas que no seu momento se minorizaron para facer frente a estes pagos, pero os pagos xa se fixeron. Porque se minorizan, porque é moito máis áxil, para que non ter os proveedores esperando para cobrar pois 6 meses, nin a xente que nos fai os proxectos. E por iso simplemente estamos modificando pois estas cantidades, cando vos modificades moito máis do triple. Moito máis. É incomprensible, de verdade, que despois de tantos anos de goberno teñades estas intervencións. É incomprensible. Porque se pode estar en contra dun determinado proxecto, podese facer oposición, pero non, veña, todo revolto, dá igual o que se faga, o que non se faga, dá igual que vos fixerades d'1 millón e pico, ora o que importa é dicir, asumidio onde estades, asumidio dunha vez que sodes oposición, e traballemos todos xuntos, cada un no seu papel, por mellorar a vida da xente, que é o que creo que os veciños agardan de nós. E así, pois, veamos estas cousas, estes papelóns. E insisto,
Os números son impecables. En tesourería, a día de hoxe, 1 millón de euros máis que hai un ano. Algo ben estaremos facendo. Algo ben. Votamos. Sí, nos vamos a votar en contra da modificación. Moi ben. A favor. Segunda votación y después voto de calidad del documento. Ben, pasamos. O sea, digo, como hay un empate entre votos en contra y votos a favor, se Apróbase supone co voto de calidade. que no hace falta hacer la segunda votación, se aprueba con el voto de calidad del presidente. Estamos entón a seguinte moción do Partido Popular en relación a Sogama. Bueno, é unha moción que traemos, vamos lela completísima, bueno, porque creo que xa atendes e que a podestes ver por riba. Decir que, bueno, que a Lei 7/2022 do Goberno aplica medidas para residuos e suelos contaminados, como os impostos ao vertido e á incineración. Os tributos representan unha cuantía de 9,1 millóns de euros que a empresa pública soportou. A mediados do 2023, o Goberno central suprime a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama comprometida ata 2026, que é o fin da súa vida útil. A Xunta presenta alegacións sobre estes novos impostos e tamén pide a FEGAM que a secunde, aínda que fixeron oídos sordos, ao que non recibimos resposta. E a resposta que dá o Goberno para implantar estes novos impostos dicen que a aplicación dos impostos que ven dada por Europa, pero na actualidade a maioría, por non decir case todos, non instauraron estes impostos que nos queren acometer. De feito, 18 países dos 27 non puxeron estes impostos. De cara a 2025, Sogama anuncia que vai haber unha actualización do canon para que pasa dunha media de 66 euros tonelada, porque a Xunta aporta xa 12 euros do Fondo de Cooperación Local, senón serían 78, e pasa a unha actualización de 108 euros tonelada. Bueno, que aínda que o gasto é de 120 euros tonelada. Por isto, o Grupo Municipal do PP presenta as seguintes propostas de acordo. Sería exixir ao Goberno central que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos. Exixir ao Goberno central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, ao que tiña dereito ata o final da súa vida útil de 2026. E unha vez que o Goberno central atende estas peticións, a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba prevista para o 2025. O Partido Popular na parte resolutiva desta moción sí que é ilegal e non a modificación de crédito. Pero bueno, vamos a explicar. Eu así primeiro, non, para crear un marco. É sorprendente que o Partido Popular leve toda a vida dicindo que cando o Bloque chega ao poder vai a subir os impostos. E resulta que agora a subida de impostos máis salvaxes que se están producindo en Soutomaior está a facelas o Partido Popular. Subida de impostos, co imposto do pexón, aprobado no 17, que ven no cadastro. Subida do gasto, que da auga, co canon que nos está aplicando Augas de Galicia, que non é un imposto repercutido, pero que nos vai supoñer probablemente de 300 e pico mil euros ao ano, dos veciños de Soutomaior, para el cobrador de la Xunta. E agora, unha partida de Sogama vai a incrementar de maneira exponencial o gasto do lixo. E claro, o Partido Popular da Xunta subindo impostos os veciños de Soutomaior e o Partido Popular de Soutomaior que fai? Defender os veciños de Soutomaior ante esta subida de impostos injustificada en moitos casos, noutros podería ser comprensible. Non, poñerse do lado do Partido Popular na Xunta.
Entonces, claro, imos analizar un pouquiño o que ven a dicir o PP nesta moción, porque eu creo que co que nos ven en Soutomaior e co impacto que esta moción vai ter en Soutomaior, que vai ser esta temática, non este asunto de Soutomaior, hai que ter valor, hai que ter valor para vir con esta. Porque estaban, claro, de que esta é unha iniciativa do goberno do Estado que malévolamente está aplicando tasas a xestión e tratamento dos residuos. Non. É que iso non é así. Iso é obxectivamente mentira. Isto estamos a falar da Lei 722, en efecto, é a transposición dunha normativa europea de obrigado cumprimento. Normativa europea de obrigado cumprimento. Entón, o Partido Popular se fixo agora abertamente anti-europeísta. É lexítimo que eu non me meto, pero é sorprendente, non? Ou aquí hai un elefante rosa. Ou aquí hai alguén que non está dicindo, porque non, é que a maioría dos países non aplicaron esta tasa ao tratamento dos residuos. Non, claro, é que a maioría, é que primeiro, isto non é unha tasa ao tratamento dos residuos. Isto é unha tasa á incineración, á queima de residuos, a tratar os residuos de maneiras ambientalmente nefastas, contaminantes. Entón, a lei e a directriz europea é que igual que un veciño bote neste colector de aquí a súa bolsa negra do lixo con todo sen separar, que esa bolsa sexa acollida por un camión que vai percorrendo coa pegada de CO2 contaminando o concello, que despois esa bolsa vaya para Porriño, que esa bolsa despois percorra 130 ou 150 kilómetros e se vaya a Cerceda, e que ali se queime todo xunto, producindo dioxinas, pois dicen en Europa, bueno, que igual iso o máis ecolóxico non é. E que está propoñendo a normativa europea de optar por mecanismos sostibles de reciclaxe, de compostaxe e de mecanismos que si van a ter financiamentos e van a ter axudas, o que non vai ter axudas e que vai estar gravada é a xestión de residuos por incineración. O que se leva dicindo 30 anos. Que o mecanismo de Sogama é contaminante, que iso non é ecolóxico, iso non é circular, e que, polo tanto, quen contamina, paga. Iso que se está dicindo. Entón, a Xunta, ou vostedes buscan un sistema de tratamento de residuos homologables os que se están facendo na maioría dos países de Europa, respetuosos co medio ambiente. Os señores, se vostedes queren seguir queimando lixo, pois non van a ter as bonificacións e van a ter que pagar os impostos. E a Xunta, que isto ven do ano 18, non moveu un dedo aínda, a toda hoxe, a lei do 22, non se moveu. A Xunta, que fai? Pois, o señor Rueda reuniuse co goberno e o que lles dice que por primeira vez en 13 anos conseguimos unha transferencia, esa transferencia de recaudar a Xunta ese imposto. A Xunta, a primeira transferencia que consigue en 13 anos é para recaudar eses cartos. E a Xunta recauda e inmediatamente quen paga? Os concellos. Os concellos, claro. Isto suponlle un gasto aos veciños de Soutomaior que temos que estamos traballando en Arganza, Pero cuidado coa subida de impostos que lle vai implicar isto aos veciños, Cuidado. Porque, ademais, a normativa, a transposición da normativa europea, di que estes gastos hai que repercutilos no veciño, que non vamos a poder financialos como se está facendo a toda agora, que estamos pagando 50% do recibo, Iso non se vai poder facer. E o Partido Popular, en vez de estar preocupado por isto, ven aquí, al pim pam pum, que si Sánchez, que si tal, cando a mí o que me preocupa de todo isto é a ver como nos afrontamos con a situación na que os veciños van a ter que pagar a irresponsabilidade da Xunta de Galicia. Cunha subida de impostos imposta polo Partido Popular, outra vez. Os que decían
que íamos chegar nós a subir os impostos e mira agora o que fan. Ahora calan. Toda a vida dicindo, cando entren os do bloque van a subir os impostos. Claro, os impostos suben o PP da Xunta, aos veciños de Soutomaior. Claro, e aí non dicen nada. Entón, bueno, eu, de verdade, que é para facelo ver. E claro, decimos, que por que se poñen serios agora na Xunta? Porque agora isto, digamos, se eliminan as tasas e se grava a incineración. Bueno, pois porque a propia directriz europea decía que no ano 2020 pois as administracións tiñan que reciclar o 50% do orgánico. Sabedes cales son os datos de reciclaxe do orgánico na Xunta de Galicia? En Galicia, vai, na comunidade. O 20%. E claro, as directrices europeas miran isto e din, pero non se avisou nunca que isto de Sogama non funcionaba, que a termoeléctrica non é sostible, non é ambientalmente solvente. Fixo algo a Xunta? Sí. Pasarlle o morto aos concellos. E os veciños de Soutomaior pagan. Fantástico. E o PP ven aquí a dicir, oye, señores da Xunta de Galicia, que igual facer isto aos nosos veciños non é o mellor. Non, non, non. Ali calan. E aquí veñen cunha iniciativa que incumpre a lei, é ilegal. Non se pode facer isto. Polo tanto, dicía antes, aquí hai un elefante rosa, e chámase Sogama e chámase PP. Isto vai implicar ter que adoptar medidas, bueno, pois que van a ter un custo para os veciños, ademais a nos coincídenos con que temos que cambiar a licitación. O ano que ven, temos que sacar a licitación a recollida do lixo. E hai uns custes de 20 anos que se van a incrementar, obviamente, na nova licitación. E o Partido Popular, en vez de estar pensando en defender os veciños de Soutomaior, pois ven aquí con mocións para defender o PP, que nos está subindo o gasto da barbaridade. E para facelo ben, de verdade que é para facelo ben. Entonces, bueno, mira, nós, se estades de acordo, propoñémosvos unha emenda a vosa iniciativa na que podemos estar de acordo en que se suprima o tasazo de Sogama que a Xunta pretende aprobar e despois que solicitemos, a parte que estábamos aquí, a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, Medio Ambiente e a FEGAM para avaliar as posibles solucións. Entón, se vos estades de acordo, estes puntos son para defender a Soutomaior. Estes puntos son os que nos permitiría defender os vecinos de Soutomaior. Se vos estades de acordo en defender a Soutomaior, aquí está toda a nosa colaboración introducindo estes puntos na vosa iniciativa. Se vos o único que queredes é defender o PP contra os vecinos de Soutomaior, mantede a iniciativa tal cala. Bueno, creo que iso tamén se pode tratar na comisión para poder analizarlo con calma e así poder determinar o que ao acordo que chegamos. Eu puntualizar así por riba sobre a proposta do 2025, porque non vou a repetir todos os datos que dixemos, do que se cobrou este ano, da aportación da Xunta e todo iso. A proposta para 2025, que se fixo un estudio económico sobre o futuro de Sogama, como dixen anteriormente, obriga a poñer un canon aos concellos de 108 euros por tonelada para 2025, cando o custo real temos que decir que de 120 euros por tonelada. Hai unha necesidade entonces de, como por iso da actualización, de facer uns orzamentos novos, ¿no?, entre a Xunta e Sogama. Decir que Sogama seguirá sendo a opción para o tratamento dos residuos municipais máis barata que ten Galicia. Hai entidades como Nostián que abonan unha taxa a día de hoxe de 119 euros por tonelada e os concellos da Mancomunidade da Serra do Barbanza pagan actualmente 150 euros por tonelada. A Xunta se opúxose pola creación do novo imposto dese vertido, incluído unilateralmente polo Goberno Central, que contradice o espírito da propia norma en canto a reciclaxe. Como se dixo, se presentaron alegación, non houbo resposta. O modelo de Sogama, que aposta pola selección e reciclaxe de parte dos residuos e inviste na tecnoloxía máis avanzada
vese penalizado fronte ás plantas menos eficientes e respetuosas, nas que se valoriza todo o material recibido. O que nos sorprende do goberno é a urxencia, como dicen, que tivo o goberno central a hora de aprobar ese imposto sobre o vertido e valorización, que sí é certo que o establecen as directivas europeas, pero que realmente, como dixemos, só se puxo en marcha en 18 países dos 27. Nos Tian e Serra da Barbanza, que apostan polo modelo húmido seco, é unha opción a extinguir, xa que é contraria a esas directrices europeas neste eido. Fronte ás medidas impositivas impulsadas desde Madrid, o goberno galego leva anos apostando por políticas incentivadoras como a bonificación aplicada ao canon de Sogama, que supuxo un aforro de 20 millóns para os concellos. Decir que tamén no período de 2017 a 2023 a empresa pública investe máis de 100 millóns de euros nas súas instalacións. Tamén vimos de que se fixo un anuncio de que a Xunta vai asumir o 60% da actualización do canon no vindeiro ano, no que están afectados 295 concellos. Iso quere decir que dos 42 euros por tonelada que aumente, a Xunta vai asumir o 24 euros por tonelada. Por lo tanto, só pasa a aumentar 18 euros por tonelada, quedando así o precio da tonelada a 84 euros. Iso é o que acaba de acordar a Xunta, pero sempre, claro, se non van a retirar este tipo de imposto, nos abogamos pola retirada do imposto como entremos na moción. De toda forma, decir que nós, dentro do PP de Soutomaior, xa pensábamos nos impostos dos veciños, xa que a liña 2 da Diputación de Pontevedra a destiñamos a pagar facturas do lixo desde fai anos, para que así non tivera que repercutir nos veciños. Este ano vos esa liña 2 a dedicaste desas festas. A ver, vamos a ver si lo conseguimos entender. Empezamos por el principio. O Partido Popular di ao imposto do lixo, pero fíxense que maneira de opoñerse ao imposto. Oponse ao imposto do lixo e resulta que se marcha a Madrid a conseguir a única transferencia en 13 anos, a decir, vamos a opoñernos, pero quero recaudalo eu. E o que pide é recaudar eles o imposto. Opóñome, pero lo recaudo. Curioso, non? E despois, unha vez que o ten recaudado, que dicen, non, eu vou a cobrar. Van a pagar os concellos e despois, igual, lles dou o 60%. É dicir, eu cobro 100 e doulles 60 e quedo con 40. Que o conto da leiteira é serio, Pero claro, despois de aquí, a concelleira do Partido Popular vai chegar a decir a liña 2 do plan concello de Deputación era para pagar este, claro, pero que iso non se pode facer. A liña 2 do plan concello ten outras finalidades. Nós o que fixemos é regularizar iso. Pagamos iso con fondos propios, porque esos son gastos de fondos propios que se siguen pagando, obviamente. Vaya, si pagamos 230.000 euros. Claro. Entón, que está insinuando? Que o gastamos en festas? É que, de verdad, o nivel de descoñecemento do que é a xestión pública é alarmante. É alarmante. É que agora se explican, de verdade, a desfeita que había neste concello. É que agora se entende todo. Porque que non sabemos onde está a man dereita nin a esquerda. Entón estamos dicindo que agora entón non se paga agora Sogama. Non o paga. Ahora gastamos dinheiro en festas e non pagamos Sogama. Estáis dicindo iso? Há pouco se pagou. Entón non temos iso orzado, recoñecido, pouco se pagou. O sea, pagamos máis que nunca. Unha suba de tasas absolutamente salvaxe. Tuvieron as tasas máis pasadas. Hacer unha modificación. E dice no Partido Popular que pouco se pagou. É que non nos enteramos. É que é tan serio.
de verdade, que persoas que tiveron responsabilidades de goberno se atrevan a vir a un pleno e decir esas lindezas, é que o que estades demostrando é que de verdade andamos como polos en cabeza, sen ninguén ao volante, sen saber moi ben de que vai todo isto, dicindo pois cousas que non teñen nin ton ni son. Claro, estáse facendo un investimento en Sogama que que para o Partido Popular todas as empresas contaminantes son tecnolóxicamente ecoloxísimas. Ence tecnolóxicamente ecoloxísima. Encheros o monte de eucalipto se arde hasta, non sei, Sogama, que queiman, que incineran, non sei que lle pasa ao Partido Popular co lume. Pois tamén, ecolóxicamente, eficientes, ecoloxistas, tecnolóxicas, todo. Eu pregúntome, quen se beneficia de todo isto? Quen se beneficia de que teñamos un sistema de tratamento do lixo pois que está desbotado en toda Europa e que a propia directriz europea, que este é o problema que temos, que a propia directriz europea está dicindo que non é compatible. É que podedes decir a que o queran, pero que a directriz europea di a Directiva Europea de Legislación Estatal, perdón, a Directiva Europea de Residuos establece, entre outras cuestións, a necesidade de penalizar a incineración e o depósito en vertedoiro. Para desestivar estas solucións, o que se fan é quítanse as subvencións a incineración e se gravan. Pero que iso dice as directrices europeas. Bueno, pois isto é o que temos. E o Partido Popular dice que reciclar. Non, aparecenos algún alto cargo do Partido Popular cun picachón en riba dunha composteira, cando Europa o que nos está dicindo é que temos que ir por esa liña de reciclaxe, de tratamento de residuos en kilómetro cero, de evitar o transporte de residuos e incineración, cousas que están facendo en toda Europa. Non, aquí resulta que o Partido Popular seguir queimando e seguir subindo os impostos aos veciños de Soutomaior. Isto é o que temos, non? Polo tanto, simplemente, esta é a emenda que propoñemos. Insistimos, van 3 de 3, imposto do pexón, imposto do canon da auga e agora imposto de Sogama. Menos mal que éramos nosos que íbamos subir os impostos, menos mal. Entonces, aquí o tendes, a emenda está en riba da mesa e o Partido Popular ten que decidir se está co Partido Popular da Xunta ou está coa veciñanza de Soutomaior. Aceptades a proposta? No, en principio consideramos que a moción hai que ver como está, porque consideramos que tiñamos que ter avisos na comisión a proposta, vamos, e vamos a votar a nosa a favor, tal como está. Nós evidentemente votamos en contra, basicamente porque dos puntos que aparecen nesa moción son absolutamente irregulares. En contra, lo mismo que antes, segunda Sí, votación, igual. voto de calidad del alcalde. E pasamos, se vos parece, ao seguinte punto, que é a actividade de control, perdón, a dación conta do período medio de pago, execución trimestral, que entendo que se vos fixo chegar, e o sétimo punto, a dación conta dos decretos da alcaldía, que entendo que tamén se vos fixo... Podemos facer unha pregunta no punto 6, porque miramos que hai unha factura, o sea, consideramos que donde pon importe pagos pendentes, que facturas están sin pagar nese importe que hai aí elevado. Témolo, se non buscamos, vémolo aí, e se non pasamos vos a información. De todas formas, creo que a raíz do que dixo Paco, Que documento? Que documento? neste que mandastedes, aparece un importe aí que pon importe de pagos pendentes, 184.036, A execución trimestral. sí, segundo trimestre, sí. De cabeza non che podo. Bueno, son varias, por ese importe evidentemente son varias, vemos as que se echan e se vos chegar sin ningún problema. Lo digo porque a coacción que, bueno, a raíz do que dixo Paco non se refería á cantidade sobre o recibo de Sogama, senón a que si está ao día os pagos de Sogama ou si ten que ver este importe con que ainda non están ao día.
porque pola información recibida creo que solo está feito... Os pagos de Sogama páganse ido, co prazo e coa solvencia que se pagan sempre. O que dice pago que iso non había que pagalo, que esa vez non se pagaban porque non estaban na liña 2, e nós, como temos crédito propio, iso son gastos correntes do Concello, incorporamos no gasto corrente. Entón, aquí Nos referímonos ás facturas. a factura As facturas, si están ao día ou si están independentes nese gasto que está sin pagar. temos que ver, non sei exactamente cales son. Son importes de pago. Son importes de pago, habrá relacións de A factura. eso se refería Se deberá. sí, Pois, na documentación recibida onte. Pero que se poden deber a moitos factores. Quer decir que ti non teñas que teñas un pago pendiente. Claro. Porque Non por... Porque se paga, un momento. Claro, que antes pagamos pouco a Sogama. Claro, Refería o pago efectivo da factura. vamos a ver. Os importes de pago pendentes podense deber a moitas cuestións. Quer decir, Facturas de Sogama, Bueno, porque como sabemos, na podería- información recibida onte o de Sogama tamén se pode deber a que todavía non devengara, que seguramente devenga a final de ano. Pero, o sea, vamos a ver, pago. No, eu o que digo é que, vamos a ver, aquí a Sogama, Soutomaior, vaille pagar máis este ano que nunca. Que nunca. Iso é impepinable. Da igual que a factura se devengara xa, da igual que se fose incorporada xa, cando toque pagar, imos ter que pagalo, porque iso é impepinable, e vaiselle pagar máis este ano que nunca. Bueno, pois iso é o que aporta o Partido Popular a Soutomaior. Quer decir, xa por simple lógica, que decir, isto non son facturas, porque se debes 200.000 euros en facturas presentadas non tes un período medio de pago de 30 días. Quer decir, isto son obrigas de pago, Claro. están contabilizadas como tal, pero as obrigas de pago que non se Poden executen, estar facturadas ou poden ser non. por moito, exactamente. No, dixéselo con toda claridade. Non é o mismo un gasto con pago, entonces Claro. entra esas cuestións aí. Quer decir, son distintas fases. É unha cosa tipo extra cousas pendentes, pero que non se emitieron a factura aínda, claro. Pues están sen certificar ou hai problemas de tipo. Pero se non ten nada que ver con que eso en canto nos mande a receta imos ter que pagala, claro. E para iso facemos esta modificación, claro. E insisto, pago isto. O PP subindo impostos aos veciños. As relacións conta entendo que Sí, do pleno están colgadas. Sí, están ali, pasamos entón ao apartado C, rogos e preguntas, se vos parece. Primeira pregunta é se as subvencións aos clubes deportivos están pagadas. Mayoritariamente sí, Justificadas. as que justificaron xa sí, casi todas e avanzan todas a bo ritmo, fútbol está pagado, pádel está pagado, a maioría deles están pagados. Van a bo ritmo e pode faltar en algún caso algún procedimento, pero mayoritariamente sí. Os que presentan todo en tempo e forma están. Vale. A segunda pregunta é o coche do Concello pernotaban instalacións municipais, concretamente no parking de Talorría, ainda que, bueno, había algunhas de que pudiera quedar aquí, pero mayoritariamente no parking de Talorría. Segue sendo así? Depende por momentos, estás utilizando por parte do goberno e obviamente persoas que están utilizando en moitos casos non ten dedicación exclusiva e nós, dende logo, non temos a desfachatez de obrigar a unha persona que non ten dedicación exclusiva, é dicir, colle o teu coche, van a levar o garaxe, cambia o teu de garaxe e perde 20 minutos máis ou media hora máis do teu tempo en ese trámite, porque está regalando tempo ao Concello e a máis de que gasta moito máis. Desde logo, o que non ande de paseo pola lama, como andaba antes. O parque de... Espera, onde estou? Aí xa me perdo. Mira, é aquí. A segunda fase de limpieza dos camiños, que sei que anunciastedes na web do Concello, pero resulta que hai camiños que non chegaron á segunda fase. Entonces, queremos que vai pasar, porque os veciños realmente a maleza é considerable.
Xa nestes momentos. Non, é dicir, o Concello a estas alturas nunca estivo nesta situación, nunca, e que non admite a menor comparación. É dicir, pero dende o principio, dende a primeira, de feito hai camiños que nunca se limparan na historia de Soutomaior 2 veces no ano. E sí, bueno, pues pode ser que queden claro, estamos ainda co procedimento, poden quedar algúns camiños atrás, en efecto, e vanse ir avanzando en función do estado dos camiños e de como saben. Ahora, eu quero aproveitar para felicitar aos traballadores, porque o traballo foi inxente e gracias a eles temos Soutomaior primeiro, xente o que toca a limpeza, máis limpo que nunca, e os camiños máis desbrozados que nunca, incluso con doble limpeza anual. Queda algún camiño atrás porque isto é unha cuestión de prioridades a veces de que, bueno, que hai que atender a unha cousa, bueno, que cabe haber unha urxencia porque vai haber unha procesión, e a outros, pode haber que os traballadores deixen algún trazado atrás, pode pasar. En todo caso, se algún veciño chama, aténdese no momento, vanse limpar. Dito isto, nós estamos moi orgullosos da xestión deste goberno porque os camiños están máis limpos que nunca, pese a quen lle pese. O parque de skate, o antigo, que está no Peirao, e se sabedes no estado de como está, consideramos que ten deficiencias. De feito, cando se fixo o novo, fíxose con ese motivo. Pola nosa parte, pois a idea era remodelalo. Entonces, non sei que se tedes pensado algunha actuación ali no skate. Temos contratado, de feito, un proxecto para todo o ámbito. Actuaremos tamén nas instalacións deportivas, en algunhas instalacións deportivas. En todo caso, é preocupante se probablemente en algún momento temos que tomar alguna decisión de cara aos períodos de maior uso, porque incluso hai algunha que pode, bueno, non temos ainda informe, pero podería ser perigosa. E o que é máis preocupante é o informe que temos do estado dos parques do Concello de cando chegamos aquí. Fixemos unha auditoría e o que nos din é que están todos os 17 nun estado lamentable. Iniciamos un procedimento, estas sí compartidas aos fondos da Deputación do Plan Concellos para unha primeira fase de arranxos e imos ir paulatinamente pois devolvéndolle aos parques o estado que nunca deberon perder, dándolle os mantementos que sempre deberon ter e nunca tiveron e protexendo os nosos nenos, que é o que sempre se debeu facer e a vista está polo informe que temos que non se fixe. Xa que falamos de parques, rogamos que se repare a tirolina do Peirao, que volva a estar rota, a pesar de que creo que se arranxou fai pouco, pero nos din que Bueno, rodeamentos que non cando están arreglados existen, probamos con outros rodeamentos e En todo caso, está en marcha o proceso de renovación de todo o Parque do Peirao. a pregunta é: os empadroados seguen tendo prioridade nas actividades do Concello? A normativa nese sentido non cambiou. O sea, seguen tendo prioridade. Está exactamente igual que está. Pois temos constancia de que non é así e que están anotados nalgúna actividade xente empadroada que si se anotou en prazo. A normativa segue estando exactamente igual que está. Nos non tocamos a nada, se os técnicos cometeron algún erro en cuestión, refarase esa cuestión. Nos non demos ningunha instrucción a respecto de cambios entre empadronados non empadronados, o que non implica, porque igual en algunhas actividades, en algún momento, iso sí se pode revisar. Pois pedimos que se revisen porque vai... En todo caso, ademais, é ilegal. Non é irregular, pero además non sei en que actividades vos referides en concreto. Pois nas que acaban de pechar deportivas. Precisamente nas que acaban de pechar deportivas, digo, porque tamén son usuario das actividades, o que se fixo foi unha adaptación de horarios, que é dicir, se ti, imagínate, vamos a poner un exemplo, o pádel adulto, dis, no, que pede solo pode ir os mércores ás 9, que hai 4 plazas. Non é nese caso. Pode ser que unha persona non empadroada, como ten máis flexibilidade horaria, poda entrar en un sitio dunha persona empadroada que non ten... Bueno, pero porque renuncia á praza a persoa empadronada, porque non lle vai ben. Vamos a ver, aquí como comprenderedes, Non é o caso. O caso estamos falando... como comprenderedes, Non coñezo... o goberno non fai seleccións Exactamente. de usuarios. Nunca O se fixo. goberno, pues, entonces non sei a que ven esa pregunta. Porque para que Nunca se fixo. revisedes ben as Nos, actividades todas. perdón, é que nós delegamos en persoas cualificadas
que son os técnicos, e procuramos ter a menor inxerencia posible. Só faltaba. Nos confiamos moito, estamos moi agradecidas ás técnicas de deportes, traballo que fan. Nos non estamos dicindolle quen ten que entrar e quen non ten que entrar, para iso marchámonos todos para casa. Nos niso non entramos. Nos establecemos criterios, actividades, e financiámolas, e decimos como consideramos que debe ser o deporte Soutomaior, e por iso temos os clubes máis financiados que nunca, e por iso temos as actividades un incremento exponencial de usuarios en prácticamente todas, e por iso pois temos o deporte Soutomaior, pois eu creo que nun estado de saúde que nunca tivo. Entonces, pode gustar máis ou menos, pero aquí iso é así. Entonces, nosa normativa respecto dos empadronados non empadronados, non introducimos. E iso sabendo que, ollo, porque igual ese criterio que te está estableciendo máis tarde que se paga na maioría dos concellos, bueno, pois igual abrir ese melón ten problemas. É que igual abrindo ese melón que te dis, estás lle dando, poñendo a alfombra vermella a todos os non empadronados. Ollo con iso. Pois só estou dicindo, pido que se revise, non estou tampouco dicindo que as técnicas traballen mal, nin feita, a veces cometes errores, hai que saber cal é o error derivado e revisalo, nada máis, é o único que estamos transmitindo. Se hai un caso de tres, obviamente, técnicas que están para iso, se considerades que hai algún erro, fálase con elas no pabellón, elas ademais son persoas moi solventes que vos van a decir absolutamente cal é o problema. Nos indicacións non hubo ningunha indicación a respecto dos cambios. Valoramos, en algún momento, en algunha actividade, facelo, pero sempre para priorizar os empadronados, obviamente. Sempre. Os contenedores dos Trícola, que, bueno, que tanto se decía que molestaban cando tamén estábamos nos do goberno, queremos saber como siguen dificultando a saída, si xa se pode falar de algunha solución. Estamos agardando a que a Xunta primeiro nos queira recibir e nos transfira a rúa. Porque, claro, é moi fácil pedir solucións ao goberno de Soutomaior dunha rúa que é propiedade da Xunta. Entonces, pregúntenlle a un alto cargo da Xunta que forma parte do Partido Popular de Soutomaior, que igual ten respostas moito máis solventes que a que eu lle poida dar. Estamos agardando a que nos reciban para facer unha transferencia. Aínda nin nos recibiron, nin transferencia, e claro, nos piden que actuemos en cuestións, en algunha dúbida, Cristina? Vale, gracias. Entonces, a cuestión é que se teñen algunha dúbida, nos, en canto teñamos a rúa e podamos actuar sobre ela, pois adaptaremos as necesidades do Concello e poderemos ordenar o tráfico e o mobiliario urbano. Pero claro, Xunta pasa de Soutomaior e non está polo labor de atender as necesidades urxentes do noso Concello, bueno, que lle imos facer? En canto poidamos pois modificar todo iso de maneira solvente, pois temos sí pensados proxectos para resolver ese e outros moitos problemas. O sea, non é unha solución así inmediata temporal mentras... Non sei, vamos a ver despois cando teñamos este aparcamento se é posible minimizar o impacto, pero en todo caso estamos a falar de actuacións que serían solventables cunha transferencia como corresponde do que é un tramo urbano. Un tramo urbano a todas luces, en todos lados, é propiedade dos concellos. Hagas aquí. Queríamos que si se nos pode... A ver, no anterior pleno, nunha pregunta se nos contestou de forma oral de que os usuarios do transporte a demanda eran 5 distintos. Podemos solicitar un informe por escrito da traballadora social donde se nos diga que realmente son 5 demandantes distintos. Sí. O que non podemos poñer é que... Non podemos poñer que porque é a lei de protección de datos, claro. Temos que solicitarla por escrito ou xa vale que... Pero os datos que temos é da traballadora social, Como nota... Pero son os datos da propia traballadora social. Son de feito, é que é probable, bueno, que por cuestións de operatividade dos taxis, que non é fácil, pois teñamos que, bueno, modificar e facer, bueno, unha ordenanza e incluso, bueno, pois vinculalo durante unha tempada aos casos máis urxentes, basicamente vinculados aos servicios sociais,
bueno, temos aí varias cuestións, pero porque obviamente os taxis non están sendo pois polo auxe, sobre todo en temporadas de moito cos peregrinos e de moita solvencia, pois, bueno, pois que prefiren facer outras rutas que esta e nos está ocasionando problemas. Entonces probablemente pois paremos determinadas cuestións e traballemos para buscar solucións máis estables. Bueno, queríamos saber tamén quen deu a orden de facer a poda salvaxe, por chamar dos setos do novo parque do skate, que está na carretera. Xeral, porque realmente é que quedaron paus. Totalmente de acordo, foi unha actuación absolutamente nefasta que non deu ninguén, obviamente, desta. Isto foi un erro humano grave dunha traballadora, dos traballadores municipais. Nós simplemente indicamos que se podara como se podou sempre e inexplicablemente, isto apareceu así. Me parece, coincido, unha poda absolutamente salvaxe, inexplicable, e que non conseguimos entender como persoas con experiencia, pois non nos entra na cabeza. Evidentemente, erros humanos sempre os hai, todo o mundo os comete, e obviamente non consideramos que fose para sancionar, pero desde logo si para dicir que aprender que isto non pode volver a pasar. Foi algo, porque ademais un sector de cobertura que tiña o seu valor e non simplemente o que dixemos pode ser porque estaba ocasionando, como se pode 20 veces, nada novo. Non sei en que se estaba pensando, nin que se fixo, nin que non se fixo. Foi un erro gravísimo que eu lamento profundamente, pero que obviamente o goberno ten cero responsabilidade niso. Non podemos, non somos nós os que subimos a podar as áreas, non? En todo caso, coincido que é unha mágoa e vamos a facer todo o posible para recuperar esas especies. Por certo, a famosa palma da Festa da Ostra rebrota con vigor e alegría. Preguntar onde está publicado o calendario, bueno, que nos dicen os veciños, onde está publicado o calendario do punto limpio, porque leva unha tempada no Peirao que non se move, e os veciños preguntan cando vai voltar polos barrios e se hai algún calendario para poder descargalo. Non sei se está actualizado, se está basicamente está xestionando iso Urbaser cando chamamos a Anxo fai, pero sí que podes ter razón de que se fose necesario facelo público para que a xente poida ter disposición, sí, creo que pode ser unha boa iniciativa e sí, Temos que replantear o certa exposición, porque hai sitios nos que o estamos deixando que se convirte nun vertedeiro ilegal. vertedeiro pensamos que incluso de xente de fora do concello. Son zonas de paso, caso do Pobo Alxán así, este preto da carretera, veñen furgonetas de todos lados e aquilo todos os días. Pero sí, eu creo que pode ser útil anunciar. É certo que despois esta documentación pérdese igual nos explica, nós en todo caso está como está antes, a xestión, digamos, da distribución e da colación non a modificamos. É dicir, ten exactamente o mesmo percorrido que hubo sempre. Se isto se fai como unha proposta novidosa, útil, suposto que aceptamos e apoyamos, por que non? Antigamente se facía así, iba por barrios durante, non sei se un mes, non? Exactamente igual que está agora. Pero a xente sabía de onde ben para anunciámoslo. É certo que iso é un anuncio dun día que pode ser interesante telo, pois claro, sempre que se move o punto limpo, anuncios, sempre, que é o que se viña facendo, segundo nos trasladan. Anunciouse o último movimento foi o Peirao, antes estaba en Alxán, se non me engano. Se busca nas comunicacións do Concello aparecen as dúas comunicacións. preguntar se está funcionando o composteiro comunitario. Sí, non temos mestre composteiro, temos un problema que non temos mestre composteiro, está facendo a Monse funcións de compostaxe e incorporase esta empresa das charlas e o que vamos a incentivar máis é o contenedor marrón. E ademais de que estamos temos a praza convocada ademais do técnico de medio ambiente que terá unha parte importante no tratamento de feito estiven reunido esta semana a ese respecto
Non descartamos ter figuras tamén, bueno, pois non teñan que andar pululando polo país adiante. Non hai máis preguntas. Moi ben, pois se non hai nada máis, fechamos aquí a convocatoria do pleno ordinario, emprazámonos se non temos algún extraordinario antes dentro do mes.